Representan agora 500 euros. Que me dará a min ter 500 euros? Verdade, Ero? Sí, a verdade é que si, Zora. Deixamos vos con estes fenómenos. Un forte aplauso para ele. Esta obra que pode presentar os alumnos e alumnas de cuarto diferentes manifestacións de alegría e sorpresa e tamén distintas maneiras de comportarnos cando un se atopa cun billete de 500 euros no chan. Agardamos que vos resulte divertida e que paseades con nós un momento agradable. Pois, como che dicía, vou a peluquería porque teño tido unha boda esta mesma tarde. Que sorte tes, filla? Ti, como eres rica, podes gastar un dinheiro na peluquería. Eu non teño carta e vou ás rebaixas do Carrefour. Pois, filla, casa cun noivo rico, como a min. Que máis quixera eu? Pero o meu noivo é máis pobre que as ratas. Que tontas son, caeu no bolso. Imos, que faz aí parado? Perdoa, filla, é que me caeu o bolso. Pois deixaron no chan. Total, se dis que tes valeira non tes cartos. Ai, sí, pois agora mesmo vou a Corte Inglés. É mesmo un vestido de Victoria Luquino. Anda, para que te espero. Pero non decías que non tiñas cartos. Sí, pero de buscando no bolso acabo de atopar un billete de 500 euros. E xa ves, vou gastar. O cauche digo, tronco. A vida hai que tomar con filosofía. A propósito, colegio, por que me prestas un euro, tío? Un euro, tío. Pero que dis? Desde que son ricos. Entón non tes como collado polo rabo. Que deixo, tronco? É iso verdade? Este papel é legal, tío. Guau, guau, son rico. Guau, guau. Dame un billete, a ver co vexo. Que che vou dar, que che vou dar? Pensas que me acabo de caer como guindeiro? A pasta é miña, tronco. O billete vino primeiro. Divertido primeiro, pero aquí concurrou con eu. O non viste como me rompí un rilete co cullero. Tal cual, tío. Por eso que concurrou foi o tío. Anda, diñeiro. Isto é diñeiro. É verdade, con isto podemos mercar gominolas e piruletas. Si, e tamén globos e chocolatinas. Viva! Imos á tenda de chuches. De guai, si, imos. E mercaremos moitas chuches. Chuches piruli. A ver, nenas, onde ides con tantos cartos? Imos á tenda, mercar chuches. Canto de eses cartos? Atopámonos aí no chan. Non me estaredes enganando. Non lle roubaríades al rei. Non o roubamos, estaba aí, tirado no chan. A ver, trae o billete que o vexo. Pero se este billete é do señor alcalde, agora mesmo chama a policía para que vos metan no cárcere por roubarle diñeiro ao señor alcalde. Non chama a policía. Por favor, señora, que imos ser vos. Ide ser vos, de verdade? Sí, prometémolo. Está ben, veña, ir para a escola. Gracias, señora. Moitas gracias.
¡Qué sorpresa! ¡Joder! A que se levou unha sorpresa con eu. Temos que negocio. Agora recordo que antes estaba cego e agora ve. Gracias, señora. Mirade, mirade. Será para o río. Xa non se pode fiar unha de ninguén. Se non o veixo, non o creo. Cristina,